Ladies and gentlemen, welcome to the beatbox. O beatbox é un arte de facer música coa boca e coa gorxa que naceu cando a cultura do hip hop nos Estados Unidos e principalmente empezouse a facer cando empezaban a salir as primeiras bases de hip hop, pero a xente non tiña cartos para comprarlos, entón na rúa para acompañar ao que é o MC, que é o rapeiro, pois a xente facía beatbox e mentre na rúa pois practicamos os versos. Benvidos ao beatbox. Benvidos ao beat. Benvidos ao beat. Benvidos. Xa moito antes de que fose hip hop, pois xa outras culturas utilizaban o que era a percusión vocal para facer as súas músicas. Incluso no jazz se utilizou o que é o beatbox, pero na India utilizaba, xa acompañaban con un plan un tiki-tik-taki, tiki-tik-taki, tiki-tik-taki. E así xente da rexión de Tuva, de Mongolia, pois tamén fan unha especie de armónicos coa gorxa, que é a súa música tradicional, é dese estilo, así en plan e así cantando e tal, crean uns armónicos que é complicado facelos así a primeiras. Mirando principalmente por internet, atopeime con un personaje do Bronx que leva facendo moitos anos beatbox, que é Russell. Empecé a intentar imitar o que é as súas cancións e tal, pero depois xa me dei conta de que o mundo era máis grande que a Russell, que hai moita xente que se dedica a isto, incluso xa non é só intentar imitar o que é a batería puramente, senón facer outros sonidos, imitar sonidos da vida real ou outro tipo de instrumentos, como pode ser os vinilos ou unha trompeta ou calquera. Podese facer sin micro, sin nada, pode facer en calquer sitio, principalmente nun sitio que haxa máis reverb, así, para apoiarte, escoitarte mellor e tal, pero non fai falta nada, simplemente con un micro e un altavoces xa faz o que, bueno, intentas facer a mesma música que fan outros, tanto sexa rap, como drum and bass, como dance ou calquer tipo de música. Estaba na Universidade de Vigo e atopeime un folleto de 321click.org que é unha páxina web, un concurso que fixo o Concello de Vigo. Era un concurso de fotografías por móvil, vídeos por móvil e unha versión do himno galego a estilo libre. Pois eu decidín facer o que é facer unha base de beatbox só utilizando o micro, pero por pistas, grabando no ordenador e depois cantala por riba. Non coñece a nadie, máis que a Mourón, así é ao heavy de Malandrómada que fagan así beatbox, pero así que hai xente polo underground por aí adiante, pero gustaríame así facer algo distinto, polo menos aquí en Galiza, pois tentar levar o beatbox o máis arriba posible. Empezar por as tres pezas da batería, que é o bombo, o Charles e a caixa. Eu empezar, normalmente é como che enseñan por aí, en internet hai moita documentación desto, pois é dicindo letras. A P sería o bombo, sería P, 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 pero intentar non vocabilizar o que é a letra, senón de P. E a caixa sería PF ou PS. E o Charles sería unha T. T. E con esas tres partes da batería, pois xa farías o que é unha base de calquer estilo. E dai todo o mundo para diante. A lingua só se utiliza moito, para facer o típico son que sabemos todos facer de... Pois un pouco que o traballes para o meter no medio da base. Depois podes utilizar moito que os pulmóns e tal para darlle máis forza, máis aire. Utilizas tamén o que é o nasal para facer o que sería o baixo.